Moi boas, aquí estamos unha semana máis en Orixe e Calidade. No programa desta semana visitaremos o campo para falarmos das tarefas que podemos ir realizando para continuar preparando o noso viñedo. E tamén charlaremos con Antonio Méndez de Señorío de Rubiós sobre un novo proxecto no turístico que prepara a adega e para que nos comente que deu de si para ele Xantar 2017. Non o perdan. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Despois do parón no campo provocado a semana pasada polo mal tempo e coas tarefas de poda xa rematadas, o atado e o encalado son outros dos labores que podemos ir realizando nos nosos viñedos. Falamos deles co técnico de campo, Alberto Barral. Esta semana o que os nosos viticultores e os nosos traballadores tamén, de forma xeneralizada, despois dunha semana de parón, debido ao que o mal tempo que tivemos, pois bueno, volvemos outra vez a campo. Un poquinho que labores estamos levando a cabo? Pois en primeiro lugar, aqueles viticultores que ainda non remataran cos traballos de poda, pois bueno, están facéndoos un poquinho coa idea de rematar nas vindeiras semanas. A maior parte dos viticultores, pois bueno, xa remataron con estes traballos, entonces o seguinte que están facendo é o tema do atado. Para o atado é moi importante a meteoroloxía, pois bueno, de forma xeralizada, a xente xa suele ter máquinas eléctricas para facer este traballo e solamente se deberían de utilizar, pois bueno, sin chuvia, non? Entón, un poquinho de forma generalizada, pois, a xente xa está con eses traballos. Un pouquiño que recomendacións dar, non? Para o tema do atado. É un traballo que xa ten que vir de atrás, é dicir, aquel viticultor que, a hora de facer a poda xa ten que pensar tamén no atado, é dicir, que aquelas varas de produción que vai a deixar, pois, xa teñen que quedar dunha maneira un pouco repartidas para que, cando vayamos a atar, pois, quede o máis homoxeneamente posible, non? Non a hora de podar vamos a deixarlle todos os labores nunha parte da cepa e despois deixar un trozo moi grande sin eles, porque despois a hora de atar, pois, eso nos vai complicar un pouquiño que este traballo. O recomendable sería, este traballo tampouco de momento temos tempo, todo o mes de febreiro, incluso principios de marzo, se podría facer, pero, hai que estar moi pendentes, porque, no momento no que as temperaturas empecen a aumentar, non é descabellado, xa ten pasado moitas veces a finais de febreiro, que xa nos poden empezar a hinchar as xemas. Entón, é un momento moi complicado para facer estes traballos. Por qué? Porque por moito cuidado que teñamos, a hora de baixar as varas, a hora de traballar con elas, sempre nos van a romper, as xemas están hinchadas. Entón, ahora mismo sería o momento ideal para facer este tipo de traballos.
Aquí podemos ver como este viticultor, pois, bueno, un pouco a idea é a de manter unha sola guía. Bueno, aquí se trata dunha parcela con cepas moi bellas, que, bueno, este tipo de poda moitas veces é moi complicado, non? Te tes que adaptar, como decimos nós, un pouquiño que hai, non? O ideal sería eso, que todas as varas de produción partisen do tronco principal, pero nos temos que adaptar ao que hai. Pero un poquinho a idea se ve clara, non? Que é a de conducir un tronco principal, unha guía, das cales poder ir mandando as varas de produción para un lado e para outro. Entón, aquí podemos ver como foi distribuindo para un lado, aquí para outro. Non ves, por aquí nos mandou outra, aquí se ve perfectamente tamén como a idea un pouquiño é que vayan quedando o mellor distribuída posibles. Hai que pensar que despois destas semas todas nos van a salir o que vai a brotar a viña, e se deixamos todas moi xuntas, unha ao lado da outra e no outro lado non deixamos nada, pois, bueno, aquí vamos a ter moita masa vegetal, sempre vai ser máis probable que nos collan enfermidades como mildiu, porque non vai ventilar tan ben, nos vai obligar a ter que facer máis traballos de esfolla, de sacar partes verdes, non, da planta. Entón, bueno, o momento datado non é un labor que teña demasiada ciencia, pero, bueno, sí que despois, cando empeza a brotar a viña, se ven aquelas parcelas que fixeron un bo labor e nas que non, pero, bueno, como dicía antes, o traballo do atado ven xa na idea e un poquinho do que ten que facer o viticultor a hora de realizar a poda. Aquí tamén o que podemos observar un poquinho é o arqueado que lle fixo o viticultor esta vara. Isto está ben pensado, isto é, bueno, unha práctica habitual que, bueno, que viñan facendo xa antiguamente, non? Que os viticultores cada vez se fai menos o arqueado ou o xemido incluso que das varas polo tema, bueno, do tempo, non? Un puño de coidade de axilizar. Pero, bueno, neste caso, pois, bueno, se fixo un pouco cal é a finalidade, moitas veces non, se fai simplemente porque a vara está guiada para arriba, entonces temos que arqueala para poder conducila, pero a súa función básica tamén é a de obstruir os vasos conductores da savia. Por qué? Porque o que a viña, é unha planta que ten dominancia apical, é dicir, a savia pola que vai circular pola planta sempre vai a tender a irnos a punta das varas de produción. Entón, o que vamos a ter é que as semas que van a brotar na punta da vara van ter moito máis vigor que as de atrás. Entón, se obstruímos un pouco os vasos conductores, o que vamos a conseguir é que a savia non vaya con tanta forza para adiante e que a brotación sea un pouco máis homoxénea. Outra das decisións que ten que facer o viticultor despois de podar e de baixar a madeira é que fai co restos de poda, non? E aí habría un pouco dúas opcións. Temos a opción de queimar eses restos vegetales ou de incorporar o solo mediante desbroces, mediante triturados. Eu partidariamente recomendaría solamente queimar, pero naqueles casos nos que haiga unha incidencia alta de enfermedades como pode ser a escoriosis, que vamos ter nas varas e na madeira de forma generalizada que vamos a baixar o suelo. De non tratarse neses casos, que na gran maior parte das parcelas sí que se podría facer, eu son partidario de incorporar o solo, máis que nada porque, bueno, lle estamos dando unha valorización a un residuo, podese dicir, ao que da planta, evitamos, pois, bueno, facer queimas, e eso, estamos, aparte de darlle un valor a este residuo, pois, bueno, estamos facendo uns aportes de materia orgánica. De feito, bueno, nesta parcela se ve que xa as trituraron, podemos encontrar no suelo, pois, bueno, restos pequenos da poda, e conforme, bueno, incluso se nos puxéramos a remover ben o que no solo, se tratase, pois, bueno, neste caso sí, de un viticultor que xa fixo eses traballos outros anos, pois, bueno, xa podemos encontrar restos de poda de outros anos completamente descompostos. Isto, ao fin e ao cabo, pois eso, non deixa de ser un aporte en materia orgánica que estamos facendo. Aquí estes vese que son restos deste ano, desta campaña, que despois, cos pases continuos que fagamos durante toda a campaña, a hora de desbrozar erva, pois, bueno, seguiremos triturando estes restos máis grandes que nos poidan quedar, van quedar trociños moito máis pequenos que se van a descompoñer facilmente ao largo desta campaña durante o inverno que ven, sen problema ningún. Que facer, non? Aqueles viticultores pois máis adiantados, que xa remataran cos traballos de poda, que xa teñan todo atado, pois, bueno, o seguinte traballo a realizar sería o de abonados, pero claro, non calquer tipo de abonados. Entonces, bueno, en primeiro lugar, teríamos que partir da base de uns análisis de solos e unha recomendación técnica.
Non só a facer estas recomendacións naquelas parcelas nas que hai que incorporar a facer aportes de minerais, de momento ainda é moi pronto para facelos. Eso só recomendamos para mediados, finais de marzo ou incluso no mes de abril, o máis próximos á brotación. Pero naqueles casos daqueles viticultores que teñen que facer aportes de materia orgánica ou encalados, sí que estaríamos no momento. Sobre todo un pouco empezando por materia orgánica, se se decide, se se opta por botar materia orgánica de cuadra, sí que xa estaríamos no tempo, incluso xa o teríamos que haber feito, porque son materias orgánicas que non veñen descompostas, e sí que convinte botalas xa no mes de xaneiro incluso, ou en febreiro, para que lle dé tempo a rematar de descompoñerse, e que a propia planta dé asimilado, aproveitado ese ano a esa materia que lle estamos botando. A ver, cada vez máis están utilizando materias orgánicas peletizadas, que xa veñen o grado de descomposición xa moito máis elevado, e ese tempo de espera, por dice así, se acurta. Entón, eso sí que se podrían botar ahora no mes de febreiro, incluso principios de marzo, non? Outro dos aportes que se poderían facer, se é no caso de ter que facer encalados. Entón, os encalados o mismo, para saber se hai que facer un encalado ou non lo ten que dicir un análisis de solo, pero o momento sería ahora. Si que convinte non aportalos xunto cos minerais, e aí tamén dependerá un pouquiño do grado de calidade, das calizas que vayas a aportar. Canto máis soluble sea a caliza que vayas a aportar, máis poderías esperar, máis se podría aplicar máis cerca da brotación, mentres que, se unha caliza de canteira, sobre todo un poquinho tamén dependerá do grande de partículas, se vamos a botar calizas estilladas, por decir así, pero sí que as temos que botar canto antes, mentres que se o que vamos a botar son calizas moídas, ou calizas que, que despois de moer xa fan unha cronometría moi especial xa para botar en viña, cunha soluridade moi alta, eso ainda poderíamos esperar unhas semanas máis. O encalado un pouquiño que busca é aumentar o pH do solo. Agarra a maior parte dos nutrientes esenciais para a planta, e o intervalo de asimilación óptimo para a planta suele estar no caso do viñedo, suele estar entre 6 e 6,5. Todo o que suba de 6,5 ou 7 para arriba, ou todo o que baixe de 6 para baixo, nos vai a repercutir neso en que a planta, ainda que teña certos nutrientes, nitróxeno, calcio, magnesio, non vai ser capaz de asimilalos. Entonces, que temos nos nosos viñedos? Pois, por decir así, podemos encontrar os dous extremos. Naturalmente, por naturaleza, os nosos terrenos son terrenos ácidos. Son de suelos graníticos, de naturaleza ácida de por sí. Entonces, aquí nos podemos encontrar con pHs de entre 5 e 6. Entón, nestes casos, teremos que facer encalados. A miña recomendación, tampouco, se temos unha parcela con pHs moi baixos, tampouco non é botar grandes cantidades un ano, senón de ir dosificando durante varios anos. Un poquinho, xa se encargaría neste caso o técnico de dar as dosis indicadas. Que nos pasa no outro extremo? Un pouco aquí no Salnés, por costumbre, nos anos 80, nos 90, sobre todo, había a cuestión de cando se facía unha plantación que se lle botaban concha de mesillón. Entonces, a concha de mesillón realmente na gran maioría é cal. Entón, ten a súa lógica de botalo. Que problema ten? Dous, principalmente. O primeiro era o tamaño, é dicir, non se botaba concha de mesillón moída, sino que se botaba triturada ou enteira, prácticamente. Entón, tardan moitos anos en descompoñerse. Podemos encontrarnos parcelas nas que se incorporou fai 30 anos, e miramos no solo e seguimos encontrando trozos de cuncha. E pois o seguinte eran as dosificacións que se botaban. Estamos falando disso con unha recomendación, para un encalado pode ir, dependendo da calidade, pero que pode ir entre 600 kilos por hectárea nun mantemento, ou se queremos aumentar o pH, que nos queiramos ir a 1000, 2000 kilos por hectárea, pero claro, que antiguamente cando se botaban as cunchas, como digo eu, a dosificación era casi a de un tráiler por ferrado, é dicir, eran auténticas exageracións. Entón, claro, eso require de moitos anos para que se volva a baixar o pH, e que estean parámetros ideales. Hai tres tamaños, por dicir así, de cal. Temos a cal moída, que é un pouco a máis utilizada hasta fai uns anos,
O principal inconveniente desta cal moída en polvo é a aplicación, porque non tens que botar a man. Se queres utilizar o que é unha abonadora, ben se unha centrífuga, vai a levantar moito espolvorea, e a deriva que vamos a ter é enorme. Despois, no outro extremo, están as calizas estilladas, son calizas tamén de canteira, cun tamaño de partícula moi grande, o mellor entre 2, 3, 4 centímetros tranquilamente, entón, son un tamaño moi grande. Ese foi o seguinte paso, non, que hubo, un pouco como sustitución das calizas en polvo. Por qué? Porque as podías aplicar coa abonadora. Ti botabas estas cales estilladas na abonadora e as podías aplicar sin problema ningún. Pero, tiña un pouquiño o inconveniente parecido da cuncha, de que ti o botabas, chegabas despois ao largo da campaña e seguías mirando aí os trozos de cal. Entón, un pouquiño agora que hai son calizas granuladas, non? Son calizas moídas que despois, o que fan en fábrica, é crear unha granulometría que sea cómoda para botar coa tolva, cunha granulometría moi similar á maior parte dos minerais que se botan e moi solubles en agua. Un pouquinho, porque son granos ao estar feitos de polvo que teñen moita porosidade, entón nada, eso co paso de simplemente uns días que haiga humedade se desfán e é fácil de incorporar ao solo. Que lle pediríamos o tempo a curto prazo, non? Pero, a ver, as choivas son necesarias, certo, Si é que, a semana pasada choveu moito, pero, levábamos 6 meses de sequía, entón, sí que é necesario que siga chovendo para que as capas freáticas o que do chan que cheguen ao máximo, é dicir, que a planta, que haiga reservas de agua, no solo arrancar a campaña con reservas de agua. Entón, ainda é necesario que siga chovendo polo ben da planta, non? No tocante ás choivas. Claro, a curto plazo, no momento no que comeza a brotación, esas choivas sí que xa poden ter repercusións negativas. Aí xa podíamos estar empezando a falar de enfermidades como a escoriose, por exemplo. Pero, antes de brotación a choiva non nos vai afectar negativamente nese aspecto. Despois, no tocante ás temperaturas, o mesmo, a curto prazo o ideal é que sigamos tendo temperaturas baixas para non ter unha brotación prematura. Unha brotación prematura, ou pode ter diferentes inconvenientes, de que che veña unha helada no mes de marzo, che queime eses pequenos brotes, que poida haber hasta incluso despois o que é un crecimiento moi ralentizado. Nos pasou algo un pouco a campaña pasada, de que tivemos unha brotación moi temprana, parecía que todo iba moi avanzado, pero despois, como viñeron temperaturas un pouco máis baixas, se paralizou ese crecimento. En algunhas plantacións despois sí que se notou como que a planta lle costou volver a coller o ritmo de crecemento, non? Unha vez que viñeron as temperaturas máis altas. Entón, o ideal é eso, en mes de febreiro, que chova, que faga frío, e un poquinho vendo xa ainda daqui a que empece a brotación, pero hai marxe, non hai problema. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A adega Señorío de Rubiós non se perdeu o Salón Xantar 2017 que a semana pasada se celebrou en Ourense. Ali estivemos falando con Antonio Méndez, que nos comentou dun novo proxecto de enoturismo que prepara a adega. A semana pasada Ourense foi o epicentro gastronómico de Galicia. A cidade acolleu Xantar 2017, o seu Salón Internacional de Gastronomía e Turismo. Unha cita importante para o sector que non se quixeron perder dende Señorío de Rubiós. Para nós, digamos que é un revulsivo moi importante porque, como ben estás comentando, o 50% da feira son empresas, son restaurantes, son adegas, son produtos de Portugal. E nós, ao ser unha bodega de Rías Baixas, que facemos máis brancos que tintos, pero facemos moito tinto, o noso monovarietal Sousón é o que eles ali consideran como viñón, que é un dos porcentaxes máis grandes de uva tinta que hai no norte de Portugal. E eles lle chama moito a atención que, sendo a mesma variedade tan cerquiña, o Sousón Señorío de Rubiós sea moito menos ácido e moito máis amante,
e que teña moita máis fruta cos viños deles. Realmente están impresionados e é unha maneira de promocionarse, digamos que de cambiar culturas. Aparte de que en Xantar o nivel de xente que ven a comer aquí realmente é un público medio alto de restauración, que son consumidores realmente bons para de Rías Baixas. Señorío de Rubiós acudiu en apoio do Concello de As Neves para ofrecer unha panorámica da oferta gastronómica da súa zona. É unha gran oportunidade, o que pasa é que non é unha feira ao uso para participar bodegas. Nós, por exemplo, pois estamos co Concello das Neves para axudarlle a promocionar digamos que a cultura e a gastronomía e os viños das Neves. Como adega, a esta feira non vendríamos. Colaboramos con outros concellos, aportándolle viños, pero, bueno, eu a verdade é que estou moi feliz de invertir estes 5 días aquí en Ourense. Para Méndez, a gastronomía da zona de As Neves mellorou exponencialmente nos últimos anos. Cada vez son máis os consumidores que non se resisten a unha oferta que ten 3 estrelas principais: a lamprea, o requeixón e os viños da de Rías Baixas. Todo cunha mestura de innovación e tradición. Tú, si veis a comer lamprea As Neves, podela tomar, digamos que a de sempre, a bordalesa, pero tómala en empanada, tómala en escabeche, tómala rechea, tómala asada a brasa. E agora, por encima, innovaron máis, están vendendo lamprea con tirabeques e patacas novas en fideuá, e realmente é impresionante. Logo, tamén teñen outra ventaxa, que hai restaurantes que se dedican a lamprea, que se non comes lamprea, non podes comer. Entonces, teñen unha oferta moi variada de produtos de un nivel moi alto para que se ven unha familia de 12 personas e solo 4 coman lamprea, os outros 8 van a comer excepcionalmente. E logo, claro, nas Neves acompañar a gastronomía con requesón ou derivados de requesón é un luxo. A verdade é que... E logo temos uns viños, eu creo, con nivel como é a de Rías Baixas, un nivel alto total. O compromiso de Señorío de Rubiós coa súa zona e a oferta turística e gastronómica é evidente. De feito, este ano contan con pôr en marcha un ambicioso proxecto enoturístico moi vencellado ao seu entorno rural. Si, digamos que os tempos da administración nos acompañan, ben no verán ou antes de Navidades pondremos en marcha un hotel 4 estrellas con spa, pero digamos que moi basado na naturaleza, moi basado en ofrecer o que son os petroglifos, o que son rutas de muiños, o que é gastronomía, o que é ver o medio rural realmente cercano, e logo en gastronomía o que vamos é, digamos que a pôr en marcha, produtos locales, produtos da terra, donde un señor que ven a facer unha visita á adega, que quere catar viños, que quere conocer viñas, que quere conocer paisaxe, que poida, digamos que dentro da mesma finca, que vai a ser sobre 20.000 metros cuadrados, poida coller unha leituga, poida coller un tomate, poida coller unha fruta da propia finca e disfrutala nesa estancia que está aí. Ademais dunha aposta propia, este proxecto é unha aposta polo medio rural no que se vai a asentar, unha achega de valor engadido e de calidade de futuro. Eu creo que para fixar postos de traballo e población no medio rural hai que invertir e hai que apostar por este tipo de cousas, non hai só que decilo, que é moi bonito, pero hai que apostar por elo e creer nelo, e realmente Señorío de Rubiós, aparte dos viños, cree na gastronomía, cree no enoturismo, e creo que temos unha riqueza na zona interior da provincia de Pontevedra, en concreto no condado, moi altísima. Ten vida de calidade, ten futuro, pode ter valor engadido, cambiar a mentalidade, ir todos na mesma dirección. Temos unha riqueza incalculable e todos xuntos podemos vivir do medio rural e podemos generar riqueza e valor añadido no medio rural, pero temos que apostar por elo os veciños e as veciñas. E claro, os estamentos oficiales nos teñen que apoiar. Coa posta en marcha deste proxecto de enoturismo de calidade, Señorío de Rubiós continúa medrando e avanzando nun ciclo que anima ao optimismo. Señorío de Rubiós, o 2016 vai a ser un ano excepcional. De feito, vamos a crecer un 28,72%, tanto en ventas como en facturación, porque de pouco vale crecer en ventas se a facturación non vai acompañada. O sea, en valor añadido tamén crecemos. Esperamos non parar aí, seguir crecendo. Alegrado señor cura, envidia dos paisanos. Abonou señor cura, abonei meu Ramón. Caleu seu milagro, Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. caleu seu milagro,
Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Seguimos con máis información na sección das breves. Cambados xa é oficialmente a Cidade Europea do Viño 2017. A vila recolleu onte a testemunha deste recoñecemento de mans das italianas Conegliano e Valdobbiadene, cidades que se uniron no 2016 para optar ao título. A cita foi en Bruxelas nun acto que dende Cambados ven como un escaparate mundial ante autoridades de todos os países. Incluso xurdiron novas posibilidades de promoción da capital do Albariño, plantexando un intercambio coa rexión a que pertencen as dúas predecesoras no título, Véneto, na provincia de Trevisco. Ademais, algunhas das autoridades italianas manifestaron a súa intención de asistir aos actos de apertura do programa Cambadés, que se celebrarán os días 24 e 25 de marzo, cunha gran gala como cita central. O edil de No Turismo aproveitou tamén a viaxe para falar coa presidenta do Centro Galego de Bruxelas e negociar a realización de actos relacionados coa cidade do Viño na súa festa anual. O evento celebrase no mes de xuño, está relacionado co Camiño de Santiago e reúne a case 5.000 membros. Unha trintena de persoas participaron no obradoiro que o Consello Regulador dos Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia impartiu na feira Xantar de Ourense. En primeiro lugar, a secretaria do órgano explicou os principais labores que desenvolve o Consello, ademais dos distintos produtos amparados polas 4 indicacións xeográficas galegas. Os participantes tiveron a oportunidade de coñecer as diferenzas entre dous augardentes de Oruxo de Galicia con base de variedade de uva albariño e de uva mencía. A continuación, cataron un licor de ervas de Galicia sobre o que se indicaron as diferenzas entre este produto e o augardente de ervas de Galicia. A sesión rematou cunha degustación de licor café. O presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas participou na presentación da 47ª edición da Festa da Lamprea na Casa de Galicia en Madrid. A celebración, a cita máis importante do Concello de Arbo, será a última fin de semana do mes de abril e será o primeiro ano que estrea a consideración de Festa de Interese Turístico Nacional. Durante o acto, o alcalde de Arbo destacou o peso que a Lamprea ten na gastronomía e na economía local, que asegurou xa se especializou na súa preparación. Non en van a Festa Gastronómica é unha das máis antigas de Galicia. Na cita, a Lamprea compartirá protagonismo cos viños e que Arbo forma parte da subzona de O Condado, pertencente á Denominación de Orixe Rías Baixas. E chegados a este punto non nos queda máis que despedirnos por hoxe, pero non sen antes recordarlles que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves para seguir levando ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo.
cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.